Pregunta de don Antón Sánchez García, del Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda. Pues como sigan acompañando a las empresas van a acabar en Asia, señor consejero. Hay cosas que no admiten discusión, señor consejero. A día de hoy, después de que el Tribunal Supremo, en una reciente sentencia, desestimase el recurso de casación de la Junta de Galicia, a decisión tomada por el Partido Popular 7 de agosto de 2009 de suspender el concurso órico do bipartito es ilegal, está anulada. Ratifícase, pois, a sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que estimó el recurso de Aucosa Eólica y declara ilegal a anulación do concurso por ser contrario a derecho. A su decisión, a decisión de su gobierno, es nula de pleno derecho, ni más ni menos. As razones aducidas por la Junta de suposta ilegalidad do concurso do bipartito o de incompatibilidad con nuevo modelo no se justificaron a juicio del Tribunal Supremo. Solo esto, señor consejero, debería de ser razón suficiente para que quien tomó la decisión de anular o concurso y anulado do xeito que se anuló asuma responsabilidades políticas. Ainda moito máis despois dos efectos que estas decisións causaron no sector, na economía e no emprego de Galicia. E aí os datos tampouco minten. Dende que vostedes chegaron, o sector eólico ralentizouse ata paralizarse. E isto é fundamentalmente achacable ás políticas do PP aquí en Madrid. Parece que isto non lles parece suficiente para que alguén asuma responsabilidades polo grave dano causado. E máis, o presidente da Xunta de Galicia dixose pola mañán que volvería a facelo, ou seja, que prevaricaría, pásase a justicia polo arco do triunfo, intenta confundir, como sempre, para tratar de justificar o injustificable, e fala de 12 sentencias que avalan a legalidade da decisión. Non, mentira. Isto non é unha cuestión de peso nin de 12 contra 1, porque efectos xurídicos, señor consejero, ainda que só fose unha a empresa cuyo recurso prosperou, a día de hoxe, unha vez ratificada polo Supremo, isto é suficiente para que a decisión do goberno Feijón naquel momento sexa ilegal. En ela afírmase que a Xunta incurriu en desviación de poder. Vostedes clamaban contra a ilegalidade do concurso eólico do bipartito, e agora resulta que ninguna sentencia confirma a ilegalidade do concurso do bipartito, pero sí que hay una sentencia que confirma a ilegalidade das súas actuacións no concurso eólico. Vostedes clamaban contra a inseguridade xurídica que ia causar aquel concurso do bipartito e foron vostedes coas súas decisións que nes crearon a inseguridade xurídica. Agora ábrese a vía para que as empresas reclamen danos, reclamacións indemnizatorias por danos ocasionados por unha decisión ilegal dunha administración. E aí pagaremos todos. No eólico tamén son vostedes o peor goberno da historia da democracia deste país. ¿Teñen pensado asumir responsabilidades políticas polo fiasco do eólico, señor consejero? Gracias, señor Sánchez.